12:15 da mañá, en esta víspera de San Xoán, desta noite meiga, recibimos xa nos nosos estudos a Ramón García, presidente da Asociación de Turismo e Hostelería ATHC Compostela. Que tal? Moi bo día, Ramón. Benvido. Bos días, gracias. Bueno, que tal? Ben. Unha asociación que se crea en xaneiro deste ano cunha misión moi clara. Contanos, cal foi esa misión? Home, misión, eu creo que máis que unha misión, unha función, non? A histórica asociación de hostalería e restauración, de hospedaxe e restauración de Santiago está nunha fase de liquidación, non? De liquidación concursal, e entendemos que quedaba pois un burato tremendo, un espazo que realmente, dada a complexidade dos tempos que se están a vivir, e sobre todo dada a incidencia do sector, a importancia que ten, pois pensamos que habería que tratar de cubrila, pois atendendo un pouco a experiencia dos anos que estivemos pois traballando en concreto na outra asociación, non? En ese sentido, pois nace esta asociación que céntrase sobre todo no tema turismo, porque pensamos que é o máis importante. Pensamos que incluso o máis necesario ou o que máis se demanda por determinados sectores ou grupos de xente, ou, digamos, en concreto da xente do hospedaxe e da restauración. É porque despois tamén é un concepto moito máis amplo que o que só hospedaxe e restauración, con o cual, pois, a visión que se trata de ter un poquinho máis global, e pensando en accións ou en políticas ou en situacións que sean un pouco, que abarquen moito máis que simplemente un problema de terrazas ou simplemente un problema de basuras neste caso, non? Esos son os problemas, ese é o día a día, pero penso que, dada precisamente o que decía antes, esa incidencia do sector, a visión ten que ser un pouquinho máis ampla. Unha asociación noviña dende xaneiro e que xa comeza a dar pasos importantes, como é que esta semana celebrades as primeiras xornadas de turismo en Compostela, cando Compostela gaña, na hospedería de San Martín Pinario os días 25 e 26, non? Sí. Por que este título, cando Compostela gana? Porque creo que vivimos nun tempo que sobran discursos fatalistas e negativos con relación ao turismo. É verdade que o turismo ten algunhas cuestións que hai que mellorar ou superar ou resolver, eso é certo. Vivimos nun momento en que hai máis turismo que nunca, viaxa máis xente, é máis barato viaxar, viaxa xente que o mellor antes non podería viaxar. Eso fai que sexa un reto, pero é un reto, non é unha condena, nin é unha mala noticia, nin é un problema solo, o turismo en sí mismo un problema, non? É unha solución a moitos problemas, pois para efectos de ocupar xente, efectos de poder ter certa riqueza na cidade, efectos de que moitos santiagueses podan vivir del, e por iso creo que é bo darlle un componente positivo nestes tempos, que o que máis destaca é o componente negativo. Contanos un pouquiño os distintos relatorios que conforman estas primeiras xornadas de turismo, que, por certo, contan co apoio de Turismo de Galicia. Ben, pois, en principio empezamos co relatorio de Lucrecia López. O título é Santiago de Compostela e o camiño, Historia, Cultura e Turismo. É a directora do CETUR, do Centro de Estudios e Investigacións Turísticas da USC, non? E o segundo, ese día, o segundo que hai é Miguel López Crespo, que é o secretario xeral da Unión de Consumidores de Galicia. Ben, o primeiro é unha intervención moi técnica, é unha persoa que non pertenceu a non tuvo ningún cargo en ninguna administración, é dicir, non está, entendemos, vinculada políticamente a nada, que é algo que a veces pois pasa, non? Porque lees o USC, pero despois resulta que o é secretario de non sei que. Bueno, pois logo o USC tamén é, pero
tamén é outro, non? Entón, queríamos buscar xente eso, que intentara ser o máis obxectiva posible, sin intentar dar un discurso que, para quedar ben coa administración local ou situaciones similares, non? O primeiro é técnico nese sentido, un especialista en temas de turismo, e o segundo é un tema desde o punto de vista dos consumidores. Cando se fala de turismo, o turista é consumidor, evidentemente non solemos pensar en el para nada, non? Pero iso ten unha circunstancia extraña, porque nós todos somos normalmente turistas tamén. Dicir, cantas veces escoitas unha persona falar, bueno, que moita xente, porque eu cando ano pasado estive en Milán, xa, logo ti tamén eres turista, e non en Milán precisamente unha cidade alonxada e desértica, non? Entón, ese tipo de cousas, ese castigar os demais, pero eu fago o mismo, pero se o fago está ben, non? Bueno, que vivimos tempos un pouquiño deso, non? De as cousas non son boas ou malas según quen a fai, non? Se a fai outro é malísimo, pero se a fago eu, pois, bueno, vamos a buscar alguna disculpiña que algunha verá, non? Vamos, será. Bueno, se non de un xeito ou do outro. O segundo día, Marisa del Río, coordinador do Grupo de Investigación Postmarc e director do Máster en Marketing Digital e Xestión Comercial da OSC, e que, además de coordinadora do Máster en Turismo, Urbanismo e Xestión de Empresas Turísticas, é representante do OSC no Consello Galego de Turismo. Tamén é unha cuestión meramente técnica, desde un punto de vista tamén xa máis económico. E despois haberá unha mesa redonda onde estarán Xosé Antonio Liñares, que é un socio fundador da nosa asociación, Esteban Iglesias, que dirixe un dos locais de hostalería e de hospedaxe máis importantes da cidade e presidente da Unión Hotelera, e Miguel Pazos Otón, que é do Grupo de Investigación ante Análise Territorial da OSC. Tamén é este último un técnico. O máis, tal vez, máis subxectivo sea a mesa redonda, onde pode haber opinións xa máis incisivas ou menos incisivas, atendendo xa os criterios personais dos membros da mesma, e o resto tratamos que sexa o máis técnico posible e o máis riguroso posible, non? Que creo que tamén é algo deficitario moitas veces cando se fala de turismo. De turismo usanse palabras moi complexas e tal, pero despois a mensaxe non suele ser tan riguroso, non? Son 2 días con entrada de balde para todas as persoas que se queiran achegar á hospedería de San Martiño Pinario. Que hai que facer para inscribirse nestas jornadas? No, a ver... Ou simplemente hai que ir? Con ir xa está, non fai falta inscribirse. Se na página te inscribes mellor, porque fai-nos o favor de nos poder controlar un pouquiño pois que número de xente hai, non? Para detalles de organización, sobre todo. Que importante é reunir voces tan diferentes, non? Como as que aglutinades nestas jornadas, que son perfis académicos, consumidores, profesionais do sector, bueno, para tratar os diferentes temas, non? Que ides abordar nestas jornadas. Sí, eu creo que o tema do turismo afecta a moitas xentes, non? A moitas persoas, a moitos sectores. Como se diría políticamente, de xeito correcto, é un tema transversal, non? Sí. Entón, penso que é bo que se fale desde distintos puntos de vista, porque é a forma de ter probablemente unha idea o máis veraz posible do que realmente está pasando, do que supón e do que implica o tema do turismo. Un dos relatorios fala de saturar ou soster. Estamos ante un punto de inflexión no modelo turístico? Eu creo que estamos ante un punto onde o turismo, que era algo que viña dado e que apenas había que pensar en él, porque era un poquinho como auga que discurre polo río, non hai que pensar en él, chega despois a central eléctrica e move o que teña que mover, non? O turismo hoxe sí que hai que intentar traballar nel no sentido de esa sorte que se tendo o turismo, poder xestionalo debidamente. Eso implica un esforzo, implica un sacrificio, e implica tamén, pois, neste caso, certa inversión por parte das administracións para que esa ventaxa, ese pequeno tesouro que temos, pois poder xestionarlo da forma máis cómoda
para todos, para a veciñanza, para os sectores que viven del e demais, e intentar compaxinar todo iso. Un dos seus obxectivos da vosa asociación é promover un turismo sostible, non? Como pode facer, que medidas credes que se deben adoptar aquí na nosa cidade para promocionar pois eso, un turismo respetuoso, coa veciñanza tamén? A ver, eu creo que que é unha das liñas que está a impulsar o Concello de Santiago. Claro, pero cando ti falas de turismo respetuoso coa veciñanza, xa se está dando a entender que non é respetuoso coa veciñanza, porque senón non faría falta, é dicir, como dicen, ti cando vas deixar o neno a escola e dice, bueno, señora, espero que usted, profesora, sexa responsable. Claro, dirache, bueno, claro, que vos outra esa escola, que xa ves dicíndome que teño que ser responsable e que xa dudas do que vou facer cos nenos dentro dun ratiño na aula, non? É dicir, iso é o que quero dicir eu que hai esas cuestións negativas. O turismo é moita xente, cando hai moita xente, obviamente, hai que tratar de xestionar eso. Evidentemente non todo o mundo é igual, pero non todo o mundo é igual, os que veñen e nós cando vamos. É dicir, como en todos os sectores, os turistas habrá moi boa xente, xente menos boa, xente máis discreta, é dicir, é unha amalgama de xente, sempre o foi. Cando hai moita, evidentemente, tens que facer o esforzo para que esa amalgama se note o menos posible no sentido de afectar a veciñanza. Pero non é a cuestión de facer que o turismo sea respetuoso, o turismo só é ser respetuoso. As notas, é dicir, se comparamos a xente que ven e depois comparamos as gamberradas que facemos os lugareños ou os estudantes e tal, home, creo que está totalmente descompensado, non por eso cando a xente se matricula en medicina ou se matricula en historia, se di, non, queremos que veñen estudiantes respetuosos ca veciñanza, home, veñen estudiantes. Claro. Como cando veñen turistas, pois veñen turistas. Entonces, eso de estigmatizar tan propio destes tempos, eu creo que non leva a ningún lado, non? Porque depois, insisto, dicía eu outro día un señor, unha persoa que calificaba como huestes os que entraban un domingo ás 10 da mañá, e mira, eu cantei nos fronterranos e recordo ir a Italia, a Roma, e cantábamos nas rúas, nadie nos chamou huestes ni cousas similares, non? É dicir, non creo que ese sea o problema. Que hai xente que neso quere ver un problema, sí. Que pode ter algún interés en ver eso un problema ou querer facer deso un argumento que coincide con determinadas formas de ver as cousas, tamén, pero non creo que eso sea obxectivamente o problema, porque eu digo, xa, isto falo é unha vivencia personal, cando eu o fixen é que nadie nos mirou mal, e a mellor éramos 20 ou 25 os membros do coro que estábamos nese momento, pois, como estivemos en Roma, Venecia, o que sitio isto. Que desearían conseguir a curto prazo dende a asociación na nosa cidade? Home, pois traballar no sentido de que a xente poda ver o turismo dun xeito positivo. Que hai que traballar nel, sí. Que hai que centrarse aí esas cuestións que poden xerar problemas, hai que resolverlo, sí. Pero que ver no turismo algo positivo. Que creo que se fixo un esforzo nos últimos tempos por crear na poboación unha visión negativa do turismo. E iso dá lugar a situacións que eu, como santiagués, pero santiagués nacido aquí nos Concheiros, fai xa, 59 anos, como cumprí no outro día, ainda non estou acostumbrado a feito, decir. Pois, nestes 2 últimos anos, vin escenas na Rúa do Vilar, pois de xente insultando, con tan mala suerte que unha desas persoas insultadas era un amigo meu de toda a vida que naceu en Santiago, non? Pero, bueno, como non ten pelo e así grande, non de pensar que era polaco ou algo así, e claro, pois xa non sei, non nos deixas pasar. Levo aquí, ese ten máis anos que a min, en 60 e tantos anos, que nadie me dixo que non deixara pasar. Esas son as condutas que veñen por certa irresponsabilidade da xente que fai seus discursos turismofóbicos neste sentido. Calquera entidade que queira formar parte da vosa asociación, que é o primeiro que ten que facer, como pode contactar con vos?
Bueno, xa temos páxina, xa pouco a pouco vamos xa consolidando a estrutura, e xa con contactar con nos na páxina, pois xa listo. Xa nos manda o email e xa como se funciona nestes tempos. Non me da páxina web? Pois non é a páxina web, non me do conta agora, teño que mirarlo, espera. Asociación de Turismo e Hostelería. Sí, porque teño aquí a referencia. athcompostela.com. athcompostela.com. Vale, pois queda dito. Animamos tamén a todas as persoas a que participen nestas primeiras xornadas de turismo que celebrades en Santiago, cando Compostela gana, que recordamos que son o mércores 25 a partir das 5 da tarde na Hospedería de San Martín Pinario e o xoves 26 tamén a partir das 5 da tarde. O mércores coa conferencia de Santiago de Compostela e o Camiño, Historia, Cultura e Turismo, impartida pola directora do CETUR, do Centro de Estudos de Investigacións Turísticas da Universidade, por Lucrecia López, e tamén, como ben dicías, co relatorio sobre os turistas como persoas consumidoras e usuarias. O programa continuará o xoves 26 a partir das 5 coa intervención da profesora titular da USC do Grupo de Investigación Postmarket, directora do Máster en Marketing Digital e Xestión, Marisa del Río, coa conferencia, como falábamos fai un anaquiño, Saturar ou soster, sobre o dilema turístico de Santiago. Para rematar, moderarás unha mesa redonda que o que dicías que quizás pode ser a máis subxectiva do programa. Sí, pois a que levante máis preguntas, a que desperte máis. Que se celebrará baixo o título Santiago e o turismo, unha realidade a debate. Dixen todo correctamente? Todo, falta algún detalliño por destacar? Non, ningún, simplemente animar a xente que teña interés no tema, pois a que acuda e obviamente que participe, non? Que iso é importante tamén saber como que o que pensa todo o mundo realmente e cales son as inquedanzas da nosa sociedade, non? Que Santiago non deixa de ser un sitio peculiar en todos os sentidos. Pois moitísimas grazas, Ramón. Antes de despedilo, pode comentarme como vai festexar hoxe a Noite Meiga? Pois, a verdade, pouco, porque mañán teño, por motivos laborais, que estar moi temprano en Pontevedra, entón eu creo que ás 9 estaré retirado xa. Bueno, a ver se dá tempo a saltar a cacharela. O traballo neste caso ten certa prioridade. Ten prioridade, moi ben, pois moitísimas grazas, Ramón García, presidente da Asociación de Hostelería e Turismo Compostela. Grazas por achegarte, grazas por achegar estas xornadas de cando Compostela gana, e de seguro que son un éxito. Vale, moitas gracias. Gracias.